Claro, algo así movidillo. Veña, aquí non Bueno, pode... importante, ter así algo que te Claro. acompañe, non? Que dá motivación. Motivación, sí. Sí. Levo música e vou así. Pois con esta música imos ver como se prepara Marcos para a maratón do domingo. Vémoslo. A ver. Sube. Hoxe tócame un adestramento de unha hora. Unha hora. Unha hora pero- correr despacio. Porque o domingo vas facer a maratón O domingo fago a miña primeira maratón. en Madrid. 42 km, 195 metros. E canto tempo che vai levar iso? Non o sei aínda. 4 ou un pouco menos. E hoxe temos que correr cantos kilómetros? 60 minutos. Poden ser 10 km, 9. 3, 2, 1... Vai a roupa atrás de deporte. Bueno, metí vai llegando. Vémonos ahora, chao. Venga. Vou correr un polo, cara. Vaise moi ben aquí, eh? Aí vaise ben, verdad? Vaise moi ben. Dá un Bueno. pouco de envexa verche correr. Unha maneira de saber se vas a un ritmo suave é cando podes ter unha conversa normal ou cantarte unha canción. Poderías cantar ahora? No, porque non sei ninguna canción, pero dime Si, ti. home, algunha sabes. Es una perla. ¿Cómo Una sigue? de mucho cuidado. Chao, poñed a tele despois, Vale? Aproveito sempre que vou correr para dicirlle a xente, oye, Pois mientras que ver o programa. tens que ver o programa. Porque hoxe vai ser moi bo Isto programa. pedironmo a min desde a dirección do programa. Que fora facendo promoción. E como empezaches? Bueno, pois empezou todo con buscar un cambio, unha baixada de peso. Baixei 23 kilos. E a mí xa me gustaba correr, pero volvín como lle aconsello a todo o mundo, que é correr a andar. É dicir, corres un minuto, andas un minuto. E o consello é, empeza polo de andar. Anda un minuto, corres un minuto. Non é dun día a outro, leva un meses. Pero eu empecé así. Síntete mellor. Sí. Sí, Un pouco a mensaxe de hoxe tamén é que todo o mundo pode. Que hai que Totalmente. empezar, é poñerse. Hai que ver o programa despois, Vale. Mira, dime. Condición de rendimiento óptimo, más 4. Xa que estou como un león. Que obxectivos levas para esta maratón? É a primeira? Jolín, acabala ben. É dicir, eu sei que vou chegar cansado, vou chegar destrozado, pero Pero non tomas cousas de proteína ou cousas de chulería? nas tiradas longas, nas que fan máis de 12 km así, tomo geles. Porque ti na maratón, cada 6 km, deberías tomar algo, que son hidratos de carbono. Pénsase moito correndo, non? Sí, ten unha cousa boa a correr. Cando pasa media hora, supuestamente o corpo desprende endorfinas. E é moi fastidiado pensar cousas malas. É algo que ten de bo. Hai que ver o programa, Pois eu sempre facendo promoción. Claro. E digo, eu vai che dar tempo a chegar para o programa? Sí. Tiramos cara a Sigüeiro, Vale. damos a volta, paso por Carral, para Pegarte unha ducha. unha ducha e subo. Vale. Estou preocupadísimo por esto, estou super preocupado. Xa estamos. Bueno, estamos aquí, estamos con Marta. Hola, Marta. ¿Cómo Hola, estás? Marcos, moi ben. Muy ben. Mira, teño unha maratón o domingo. Perfecto. E comprei este calzado, eu chamolle playeros. Hai quen lle chama zapatillas, as zapatillas para mí son as da casa. Exactamente. Vale, comprei estes playeros para correr. Perfecto. Dixeronme na tenda, estos para facer maratón son estupendos. E entonces chameite a ti, como eres unha experta nesto, pois explícame. Que me aconsellas? Pois o que che aconsello primeiro é, antes de mercar, estudiar como pisamos. A nosa zapatilla vai estar condicionada sempre a se pisamos dunha maneira ou doutra. Temos que facer ese estudo primeiro. O sea, que teño que saber como é a miña pisada. Correcto. Si son, pronador ou supinador, ou hai Pronador, máis... supinador, neutro, aí... Eu son sagitario. Pero, pois eso xa é moi importante sabelo. Vale. Pero aparte deso temos que saber como está a nosa musculatura.